Unha iniciativa que levamos mañá ao último pleno do ano da Diputación de Ourense, relacionada co edificio que a Diputación mercou na rúa en agosto de 2022 e que a día de hoxe se converteu nunha ruína que está, bueno, pues, primeiro de nada afecta a seguridade da veciñanza que pasa por diante e tamén dos edificios colindantes, e en segundo lugar, pues, é un edificio no que unha administración pública, neste caso a Diputación, fixo un investimento co obxectivo anunciado de arranxar e de destinar esa ubicación a, perdón pola reiteración que vou dicir, a ubicar nela distintos servizos da Diputación para atraer ese ente provincial máis perto da ciudadanía de Valdeorras, que estamos bastante lonxe, e o dito 3 anos despois, xa cumpridos, pois o edificio é unha ruína. Isto vai a vos explicar a Púa con maior profundidade, pero quero dicir que nestes 3 anos, por menos nestes 2 últimos anos, desde que o BNG chegou á alcaldía da Rúa, nos temos posto en contacto coa Diputación, tanto con Presidencia como coa diputada asignada a Valdeorras, como tamén cos propios técnicos da Diputación, para alertar da problemática deste edificio. De feito, o propio Concello ten feito labores de consolidación en varias ocasións na que partes da fachada, partes do luxado teñen caído á vía pública con o seguinte risco, como digo, para as persoas. E até o de agora, bueno, pues a Diputación, como se pode observar, a calquera persoa que circule por ali non ten feito nada ao respecto. Entón, bueno, primeiro, para ilustrar o estado do edificio, pois que nos pasades por ele habitualmente podelo ver, pero isto é unha foto que representa gráficamente o estado no que está ese edificio. Tal e como di María, de isto xa vimos advertido dende fai tempo, non? Porque o estado do edificio non é froito de un mes ou 2 meses. Preocupábanos xa certos sucesos que se deron coa seguridade, que tivo que actuar de urgencia o propio Concello, e advertimos de que isto non iba a mellorar, sino que iba a empeorar. Os anos e os invernos complicados con auga acaba producíndose problemas moi serios de seguridade. Desto le vamos advertindo e agardábamos que por parte da Diputación houbera algún movimento, non? Porque nos presentara algún proxecto ou pensando inicialmente no tema da seguridade. Pero, bueno, chegado a este punto, tendo en conta que mañá na Diputación Provincial se vai celebrar o último pleno do ano 2025, seguimos sin que a Diputación, nin nos orzamentos, nin en ningún proxecto concreto se nos plantexe unha alternativa, e, por lo tanto, decidimos poñer sobre a mesa unha moción que se vai a debater mañá, unha moción promovida polo noso organización política, polo Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, pero pensamos que con esa moción xa non é solamente unha cuestión de seguridade, que tamén o arranxo, o plantexamento que nos facemos en esta moción non ten un único obxectivo. Inicialmente era o tema da seguridade, insisto, porque é o que máis nos alarma desde fai un tempo. Hai outro segundo aspecto, e é a recuperación de un edificio singular no Concello da Rúa, é un edificio singular que foi mercado no seu momento, no ano 2022, pola Diputación Provincial, con ese obxectivo, non solamente de comprar un edificio en estado, digámoslo así, semi-ruinoso, que xa está en ruína absoluta, sino que era para arranxalo e dotar a comarca de Valdeorras de un edificio administrativo da propia Diputación Provincial. Bueno, ben, máis alá de outras cuestións ou intereses que pudera haber polo medio no ano 2022, executouse esa compra. E a Diputación non fixo absolutamente nada máis. Por lo tanto, nós o que imos a plantexar para acordo coa venda antes da ferida, sabemos que o Partido Popular, porque isto xa non lo fixo chegar cando presentáramos a solicitude de que se arranxara o edificio, de que a Diputación, o que dice o Partido Popular, é que a Diputación Provincial aquí xa ten unha sede, que xa atende. Claro, é que ese é a diferencia do concepto do Partido Popular con respecto ao Bloque Nacionalista Galego do que darlle servicios á cidadanía. O que ten a Diputación Provincial, o Partido Popular, que para eso se utiliza moito, é un despacho na Casa Grande de Viloira
que utiliza efectivamente para ter reunións con colectivos ou con quen lle interesa o señor presidente da Diputación, pero que é un edificio titularidade da Xunta de Galicia. Ali non é un edificio administrativo no que se den servicios por parte da Deputación Provincial. Por tanto, o concepto do que nos propoñemos de achegar servicios á cidadanía é totalmente distinto. Nós non decimos unha oficiniña para despois ir tendo reunións en unha... Non, démoslle servicios á cidadanía, que cada vez o demandan máis. Por lo tanto, xa digo, respecto desto, pero no caso de que saia adiante, ou aínda que non saia adiante, e para iso terá que se opoñer o Partido Popular e terá que explicarlo moi ben a cidadanía da comarca de Valdeorras, nós seguiremos insistindo, primeiro, porque de inmediato o máis urxente é que pode causar un problema de seguridade, e levámoslo advertindo desde fai moitísimo tempo. Bueno, pois, por a nosa parte nada máis, se queredes alguna outra aclaración, os meus compañeros que